Aínda que con este tempo non o pareza, o verán ten xa os días contados. Para os comercios de Vilagarcía, esta campaña está a resultar moi boa. Zona Aberta fala dun espléndido mes de agosto no que o aluvión de turistas contribuiu ao incremento das vendas. Recoñecen que é unha das mellores campañas estivais dos últimos anos. A verdade é que este último mes de agosto foi moi positivo, hai moitísima xente de fora que nos axuda moitísimo a remontar as ventas. Esperamos que finalice ata setembro como estamos seguindo esta mesma línea. Un poquinho mellor que os anos anteriores, a verdade é que notase moitísimo que hai moitísima xente de fora, eso fai que, claro, que as ventas aumenten moitísimo, que bueno, que a campaña xa mellorado moitísimo con respecto ao mes de xulio. Outro incentivo para as vendas foi o Expoferta, unha feira de oportunidades celebrada hai 2 semanas impulsada por Zona Aberta e que vai xa pola súa 13ª edición. Resultou moi ben, a verdade é que o tempo tamén nos axudou porque o domingo non fixo moito día de playa, con o que a xente pois, baixou e mercou. Por suposto que sempre o mellor día é o viernes, o primeiro día, porque bueno, a xente vai buscando a novedade o mellor, claro, saben que o mellor se vende o viernes. E agora, coa vista posta xa no outono, dende o colectivo de comerciantes vilagarciáns agardan que o tempo acompañe e que o frío e a chuvia sexan os que manden, non como correu o ano pasado. Esperemos que sexa un poquinho mellor que a do ano pasado. Bueno, temos moitas ganas de que a cousa remonte, non? E que empece xa a seguir subindo, como xa te digo, como fixo ahora este mes de agosto. As ganas ou os desexos son positivos, esperemos que nos axude a xente, que nos axude sobre todo a climatoloxía, non? O tempo atípico do outono pasado implicou que o pico forte das vendas se acabase retrasando ata o mes de decembro.